Hola, hola, señores, señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda cometedes o error garrafal de ser desas persoas de Galicia que debe de haber 4 que ainda non nos siguen nas redes sociais, por favor, @Voltas co Prato. Por qué? Porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas e ademais imos ter un sorteo. Así que estade moi atentos e atentas porque mañán anunciaremos o sorteo. Vai ser un libro, sí, pero tedesnos que seguir. Se non nos seguides, non podedes levar o libro. É así de fácil. En calcara caso, aí están as receitas e os cociñeiros. Xa os poñemos nós, que pasen, por favor. Bueno, espera, vou non facer ben. Hoxe é un día moi especial para este programa, porque hoxe Begoña está de aniversario, así que pasen Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para ela. Ahí está. Ahí está. Begoña Vázquez, a emperatriz de Galicia. Sí, bueno, sí. A marquesa de Ríos. Sí, A sí. duquesa da Trepa. Tamén. A mellor cociñeira de 2024. Exacto, sí, eso sí. Moi ben, Ese sí que é un título, ¿ves? Sí, Pero pero moi ben, marquesa non creo que chegue. Moi ben. A muller con máis cartos deste plató. Sí, vai Sí. Vai boa. Aí está. Cunha Aí está. hipoteca. Permiso do patrón. Con permiso do dueño da produtora. Bueno, como estades? Ben, entendo, non? Moi ben. Sí, Moi ben. todo ben. Sí, Xulio Mato, ti ben? Eu volcao con Begoña. Volcao con a tope, Begoña. a tope. Hoxe estamos volcaos contigo, pero mira que volcaos estamos, que eu creo que vamos facer algo que che encanta. A ver, É máis, vas cociñar algo que che encanta cociñar. a ver se é verdad. A ver que nos trae Bea de Betanzos. Ola, boas tardes. Son Bea e veño de Betanzos. Creo que celebrou o seu cumpleanos Begoña. Entón vamos a preparar algo especial para celebrar este día da volta ao mundo. Creo que lle encanta todo relacionado co cocho, non? A min todo do porco gustame. A orella, a costilla, ai, o rabo especialmente. Encantame o rabo do cocho, A ver estes cociñeros que nos preparan ou que lle preparan especialmente a Begoña. Un saudiño para a Asociación de San Rozo e tamén para o meu concello de Betanzos. Bicos. Vamos a aplaudir, sí, a Begoña, vamos a aplaudir. Aí está vendo, Aí está vendo. Que me mule, Que sorte ten Begoña, porque ten unhas amizades espectaculares. Ten a 2 persoas como a Xulia e como a min no seu día a día, que é moi difícil encontrar xente como a nós. Xente que a quere tanto, verdad? Que, Sí. Que a coidamos. Vamos a ver, ahora vamos poñer a prova. Pero... Sí, sí. Chan, chan, chan. Tanto me queredes? Vou facer un test de amistad. Tiña razón... Non mires as No, respostas. espera. Non mires as respostas Espera. Tiña razón, Roberto. O actuar non é o teu. Como que non é o meu Fixo actuar? superben. Vale, Fixeron fixéchelo moi ben. superben. Roberto dixo que Claro actuaba que moi ben. Sí, vale. Test de amistad. Sí. Como que non o fixen ben? Test de amistad? Sí, moi ben. Canto me conoce? A ver. Que é o que máis me gusta cociñar? A. Masas. B. Marisco do Grove. C. Marrao. Eu digo... Eu ve. Ti ve? Merda, ve, aí vou decirlo eu. Eu digo que ve. Pois eu digo... Marrao, xa que vamos facer marrao. Bueno, B. Marisco. Seguinte máis? pregunta. Hai máis? Sí. Cal destes 3 platos... Estes 3 tristes tigres. Cállate que tú Falou de equivocaste no que Iglesias, dices. é aquí. Cal destes 3 platos non está na carta do regueiro da No, cova? coxa, é difícil, A ver. A. Paella. B. Bacallao. C. Filloas. Bacallao. Sí, No, digo, no, bacallao no, No, paella. Paella, que ela non sabe Bien, facer arroz. acertaron os dous. Sí que sabe. Sí que Ves, sabe. non estás paella? 2-1, No, a paella valenciana pinteu cunha paella. Vale, Ten podía arroz. ser, No, no. podía ser unha paella de... No, filloas e bacallao, sí. Ve, xa dicía. Última Tengo un pregunta. risotto. Eso é un punto extra para mí. Eso Vaya, é verdad. Vale. Cal destes 3 cantantes é o Esta meu sei. amor platónico? Esta sei. Ai, sí, a ver. A. Albano. B. Chayanne. E C. Raiden. Radio. C. Raiden, esa sabemos, esa C. Raiden, moi ben, Aí está, mira, aí o tes. Mira, o de Raiden sabémoslo para explicarlo á xente da casa, porque un día veo aquí ao plató Raiden coas É verdad. tanxugueiras, sí, coas tanxugueiras. E Begoña botou todo o día detrás dele. Xa todo o día, No, para sacar unha foto. Para sacar unha foto? que pasa que non coincidía. Non coincidíamos. Salía Raiden e subía ela. Estaba moi emocionada co momento, de sacar a foto con Raiden. Digo, porque me gusta moito como canta. Tamén despois dixo que parecía...
Millón na tele. Caldo pequeno. Bueno, imos cociñar, veña, a ver, temos aquí a cachucha, entendo que vas a utilizar cachucha os dous, Exacto, non o sí. resto de partes do porco, non? Sí. Vale, Begoña, que vas facer? Pois mira, eu teño un cachiño de morro e un cachiño de orella e vamos facer unhas piruletas de morro e orella, así cunha tempura de Que pataca. pasa, puxaste creativa no día do teu aniversario? No, pero é moi sinxelo, mira, Sempre. con produtos que temos así na casa a diario e un poquinho que nos sobre do cocido, podemos facer así como un entrante po día seguinte. Como unhas croquetas de cachucha. Exacto. Mais ou menos. Bueno, a ver, de croquetas a isto é outra De cousa. croquetas a piruletas a determinación. Eu estou no... Menudo divulgador estar feito. Sí, sí. Pois mira, foi o que me dixo a directora. Sí. Croquetas, fixenlle pues, caso. Claro, pues, escoita, hai que ter criterio propio. Tamén tens razón. Julius, ti que vas facer? Pois mira, eu vou usar un trociño de morro e un trociño de orella Ajá. e vou facer unhas migas con cacheira. Como se foran de bacallao. No, unhas migas. Unhas migas de bacalhau, madre Unhas migas mía. de bacalhau? Unhas migas de pan. Sí. Ah, As estremeñas. vale, as estremeñas. Madre vale. mía, pues sí que Vas es un facer- divulgador. Vas facer unhas migas Unhas migas de morro e de orello. Eso é, vou dar un salteado así crocantiño, vou facer unhas migas misturadas con uns quicos. Olé. Super rico. Con quicos. Con quicos. Con Pacos. Con franciscos. Con Pacos. Con aquí. Bueno, señoras, señores, cociñamos cachucha no día do aniversario de Begoña Vázquez, non vamos a dicir a idade de momento, polo Non tanto... se lle botan. Non se lle botan. Polo Bótaseme tanto, máis. quedamos con Begoña Vázquez. Veña, ala, pasa, palo. Vamos alá. Boliños de cachucha, piruletas, que é iso? A ver, que maravilla Mira, gastronómica. o primeiro que vamos a facer vai ser a tempura. Ah. Vale, para que nos vaya repousando un pouco. Vale, facer con cervexa. Sí, un pouco de cervexa, un pouco de fariña e a pataca. Vale, Pues que che falta faz? un- Que che Nada, falta? faltame sal, pero teño aquí. Ah, vale. Aquí un poquinho de sal. Vamos a engadirlle un poquinho de sal xa aquí a pataca. Vale. E como xa a cervexa ten levadura, non vamos a ter que facer máis nada. Vamos a machacar un pouquiño. Así. Ole. Moi fácil, porque isto, mira, son cousas que che sobran ao mellor do día anterior. O cocido sobreche un pouquiño de pataca, tes unha cerveza na nevera, Xa está. e un pouco de Ten fariña, que estar xa fría, está. non? É importante. É importante que este fría, sí. Ten que estar fría, Sí, e se non temos que manteñer a tempura ata que fagamos as piruletas dentro da nevera. Estádelo vendo aí debaixo, isto é para o rebozado, vale? Sí. Estádelo vendo aí debaixo, é para o rebozado do que vai ser o seu boliño ou a súa piruleta, tanto a pataca como a cervexa como a Sí, fariña. como a Dos fariña. patacas cocidas, unha lata de cervexa fría e 150 gramos de fariña. Se temos nenos, Se temos nenos sin alcohol, Vale, podemos facer sin perfectamente. problema, sí, Vale, sí, vale, sí. vale. Incluso se queremos facer de outra maneira, podemos engadir un pouquiño de auga con gas e un pouquiño de gaseosa e tamén. se che gustase, por exemplo, a cervexa negra ou a tostada, Tamén. Vale calquera. Isto é a gusto, sí. Vale, ao gusto do consumidor. Non hai Moi problema. ben. A xente da casa que nos chama é 664-483419, teléfono de voltas co prato que podes chamar para que, bueno, queredes que vos diga para que no día de hoxe? Queredes chamar e dicirlle parabéns a Begoña? Queredes chamar e dicirlle Begoña, non sei donde sacaches a cachucha? Porque vai a cachucha, Trouxe a Begoña, en serio, non é broma. Pois este veu de Lugo. De Lugo, pois vai a cachucha, Pesa a cachucha canto? Pesará 20 ou 25 kilos tranquilamente. Pedazo trouxe cachucha. eu. Pois Sí. chamade ao voltas co prato ese 664-483419 e recordade que repartimos cartiños. Ademais, hoxe, dúas preguntas especiais edición Begoña Vázquez. Sí, ti que estás na casa, hoxe estade moi atentos porque tedes que saber cousiñas de Begoña Vázquez para levar os 50 euros. Sabes como é o título do programa? No, non o vin. Mira, leo. Ostras! Que pobre. Aniversario de Begoña non é coña. Madre mía. Non é coña, trouxe unha bica, verdad? Sí, home. Bica de laza que estamos no entroido. Bica blanca de laza. Bica branca de Espectacular. laza. De verdade, señoras e señores, non vou despreciar nin a de Castro Caldela, No, nin nada, pero- porque... Unha das que máis... Pero a de laza está moi boa tamén. Claro, unha das que... Moi boa. Esta bica é unha das que máis lle gusta ao meu amigo Anxo de Tripes. Hai Anxo Tribes. Sí, encántalle. Coñecémolo tamén. Dice que non é Anxo. bica. Mira, isto está como moi líquido, pero con grumos e... Vamos a non sei se trituralo. queda así. No, Espera, no, que creo no. Isto... Ten que quedar como unha tempura, vale? Vale. Ah, telo que triturar todo ben. Sí, hai que trituralo ben. Moi ben. Pois xa vou te está. deixar triturando porque estás facendo ruido. E vou marchar con Xulio Mato. Pero hoxe, Xulio Mato, non me interesas porque non estás de aniversario. Xa, Entonces, levo moito xa ao lombo, sí, No, non tanto. bueno, home, eu visto ben. A mí gusta un montón cumplir anos, A mí tamén, Buah, a porque mí- xe cheguei a eles, Home, claro. sabes? Eu estou un Claro. pouco nervioso porque este ano entro nos 33. Además, a mí encántame decir o para. Cantos tes? Tantos para os Ah, siguientes. claro. Sí, Pois eu digo que entro nos 33 este ano, é Sí. unha idade conflitiva. sí, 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 É unha idade... sí, sí. Hai moitos que non pasaron dela, Oh, sí, algúns non chegaron, así que date contacto. Bueno,
Vale, vale, vale. Un poquinho de aceite. Mira, as migas co pan rexeso donte. Moi ben. Vale? Que algunhas ainda están tenras, pero que fixen foi poñer un poquinho de aceite e 2 dentes de allo que os ves por aquí bailando, vale? Moi ben. Mira, e agora vamos a humedecelas un poquinho con auga. Hola. Para Eso, hidratalas un cando pouquiño. soa así... Cando son así, é que está a tixola quente. No. Sona a felicidade. Claro, eu vou dicir que era o son de felicidade. Sona, bueno, é o son de evaporación. Da evaporación, non é? Pero nós, na nosa linguaxe gastronómica, Claro. dicimos que é o son da felicidade. Claro, que es un romántico culinario, cañotas. Correcto. Mira, tirei estas por fora. Esta, No, sí, no, a ti nunca che cae nada por fora. Sí, caeme sempre. Por eso. Ti botas por fora, para min caeme. Mira. Ole, Entón, mira vámonos como ir- hule, Vámonos a ir traballando así. E o allo dalle un... Vámonos a ir rompendo. Sí, o allo vámonos a retirar despois, Dalle un simplemente olor... para matizar ya. Increíble, E vámonos a ir, ves, vámonos a rompendo. Rompense con facilidade, Sí, non? sí, mira, isto é unha Sí, sí. unha lingua pastelera. Sí, sí. Non, mira, vámonos desfacendo, Ole. e que, o que queremos é que vayan dourando. Unha vez que castellamos douradas, vámonos mesturar unhos quicos machacaos. Isto van ser como unhas migas extremeñas, non migas de bacallao, vale? Efectivamente. Que ninguén se confunda, porque hai xente que se confunde con esas cousas. Sí, migas... pero son os menos. Sí, xente que non se entera de nada. Sí, xente que está a punto de cobrar unha axuda. Xente que non se entera de nada, como a mí, neste Mira, ahora caso. vamos a baixar un pouco aquí para que se vayan facendo As migas solas. van levar morro e van levar orella, así que vai estar realmente espectacular. Imos chamar a nosa convidada de hoxe para que pase tamén lle dé os parabéns a Begoña, non? Home, claro. Pois que pase Bea de Betanzos. Un aplauso para ela. Hola, hola. Somos do Clube da Galega. Oi, Bea, como estás? Moi ben. Queres decir algo a alguén que haxa por aquí? Hombre, pois felicitar a Moitas Begoña gracias. polo seu cumpleanos. Mire, que é Moitas feliz, cando gracias. lle din felicidades, mire, verdad, Begoña. Home, hai que ser agradecidos. Moi ben. Pois felicidades. Moitas gracias. Felicidades. No, a ver se eres tamén agradecida conmigo. Vamos con Begoña, que te está facendo unhas boliñas, vente por aquí. Son para mí. Son para ti, claro. Son para que as probes ti, Ainda claro, por riba, o evidentemente. día do seu cumpleanos, Ves, traballando. o día do aniversario, facela traballar. Que clase de Terrible. xente somos. Sí, Bueno, De verdad. é o cai. o que hai. É o cai. Vale, Hai que- contalle, veña. Hai que levantar o país. O que fixen é, bueno, pois teño aquí un poquinho de morro, un poquinho de orella, e fixen unha tempura. Unha tempura que engadín a pataca cocida do día anterior, a que te sobra do cocido. Engadinlle un pouquiño de fariña, un pouquiño de sal e un pouquiño de cervexa. Xa está. Cervexa. Sí, para a tempura, fai, non sempre ela, E pois agora é moi sinxelo. Metémola así, pasámola así, e Ostras. xa temos unha parte da nosa piruleta, así. O sea, a clave é ter unha orella que che sobrou do cocido. Ter, claro, cachiños de cocido, O que tiñas morro. por aí, claro, que tiñas cachiños. A ver, a orella é unha das partes máis ricas, Claro, así que a para min freír. gústame moito. Queda riquísimo, e o morro tamén. Claro. Iso depende de que parte che guste. Sabes, pero incluso se queres facer, por exemplo, por da parte da carrillera, ou que máis te gusta, da parte da queixada, sabes? Ou un cachiño de chourizo tamén che vale. Espera, antes de Pois que o botes... sinxelo, non É parece. moi sinxelo. Antes de Sinxelo. que o botes, quero que a xente da casa saiba que vamos facer fritos de cachucha. O sea, Sí. petiscos de cachucha. Sí. Dios. E vai. Bueno. Ai, Dios mío, qué bonito. Non te rimes moito, porque tú xa sabemos que eres gafe. Qué bonito. Esto é moi Galicia. Esto é viva Galicia en toda regra. Isto é unha Begoña? maravilla. Estamos facendo fritos con restos de cocido. Rebozados, Isto é en para facer tempura. unha cousa diferente que podemos facer para cualquier día. E mira, por nenos, Claro. para xente maior, isto é unha maravilla. É que isto para estar vendo fútbol, verdad? Sí. Estar vendo o Celta, gol de Iago Aspas, pimba. Sí, Cacho de cachucha, verdad? correctísimo. Gol do Depor, pamba. Gol do Lugo, pamba. Así. Ve, que che parece? Estupendo. Sí. Sí. Non hai É que algo eu que... de cociña, A ti non? cero. Ti de comer. Eu de comer, Bueno, sí. pois ti máis eu parecémonos nalgo, ves? Eu de cociña unha nulidade. Pois mira, hoxe estás no programa axeitado porque hoxe facemos de comer así, pola cara. Vamos ver o de Xulio, veña. Encántame. Arrímate aí a Xulio, pégate aí a benvida. Hola, que tal? Que tal? Pois mira, eu estou preparando unhas migas. Bueno, vou utilizar tamén orella e morro, pero vou cortar despois moi finiño e vou facer un salteado crocante. Vale? E na base vou facer unhas miguiñas de pan con quicos, con millo deste que temos aquí Sí, salgado. fritido deste. Millo frito. E mira como vai dobrando xa. Xa retirei os allos para que non se me desfagan moito, simplemente foi para dar un toque así de sabor. Estou chorando porque me está dando Pero unha que vas caña a facer aí? cebola. Por que hai cebola? Non Aquí hai sei. cebola porque vou facer un pureciño de cebola para darlle melosidade a todo. Xa verás que rico vai quedar. Espera, vea. Eu o puré ese de cebola. Eso... Non che gusta a cebola?
Sí, pero cruda, eu non sei se en puré nunca provei. Xa verás que rico queda. Pero puxache mal a cara, Non sei, é que me sonou un pouco rariño, Un puré de cebola. Está la gozando, Eu estou encantado. A ver... Non, non lle poño mal No, a cara a ningún dos vou dous. poñer como a ti, vea. Tens razón, é que... Un puré de cebola... Está me facendo chorar, No, escoita. A quen se lle conta. Sí. Un puré de cebola. Ademais, con cachucha. Con cachucha. Estar facendo unhas migas, con cachucho como ora faz un puré de cebola. Por favor. Eso é para o colesterol ou algo deso, non? Para Para baixalo. contrarrestar. Controlalo, Claro. Para baixalo. Bueno, vea. Pero xa veres como vos sorprende despois. Veremos a ver como está. Terme que dicir cal das dúas... Creo que xa o teño claro, pero... Terme que dicir... No, por os meus xestos non. Eu Home. teño que probalo, Home. Teño que probalo. Eu creo que se tamén ten boa pinta. O que pasa é que Begoña, claro, xe xoga... Claro, xoga un pouco na casa, vamos, está de aniversario. Claro. Bueno, vamos a dicir a Xuli Mato que a esperanza... Como na casa, dos Ríos. Sí, a esperanza é o último que se perde, Xuli. No, eu teño esperanza sempre. Bueno. Isto é... Bueno, Ten boa Despois, pinta, ten boa pinta. inda que quede segundo, teño podio asegurado. eso é certo. Tens que ir pensar ali á zona de sufridores, vale? Ali, sentarte ali e despois chamas. Teño que ir para ali. Agora sí. Eu pensei que xa podía probar, pero ainda non. No, tens que esperar ao final do programa. Un aplauso para Bea de Betanzos, que está connosco na Volta Escoprata Televisión de Galicia. Señoras, señores, hoxe celebramos o aniversario de Begoña Vázquez cociñando cachucha ou cacheira de porco, unha das cousas que máis lle gustan no mundo. É así, sí, a cabeza salgada ou curada deste animal case mitolóxico é obxecto de gran devoción, e non só nestes días de entroido. Contan os expertos que é un compendio de sabores e que cada parte ten o seu encanto. Será certo? Fociño, meixela, orella... Tedes unha favorita ou todo vos presta? Probade tamén a comela prensada, é unha delicia da que sabe moito na Ribeira Sacra. Aínda que nestes días o máis habitual é comela no cocido con chourizos, lacón, patacas ou grelos. Pero se preferides facerlle un monográfico, o domingo 9 de marzo fanlle festa no Carballiño. Será a edición número 30, así que algo desto teñen que saber. Ata entón, probad as nosas receitas, contádenos en A Volta Escoprato quen pensades que vai gañar. A de Ríos está de aniversario. Así que, ollo. Vamos facer unha pregunta de concurso. Veña. Parece ben? Sí. Atención, señoras e señores que estades na casa. Pregunta de concurso, por 50 euros. Canto sabedes de Begoña Vázquez? Como se chama súa nai? Marisol, da Trepa. Marisol, un bico mamá. Como? Un bico mamá, Marisol. Pero como se chama? Un bico mamá ou Marisol? Marisol. Marisol de onde? Home, un bico mamá que é unha frase. Marisol de que onde? Marisol da Trepa. Marisol da Trepa, esa é a resposta que buscamos. Como se chama a mamá de Begoña? Marisol da Trepa. E xa estivo aquí no programa. 50 euros. Chamade 664-483-419. E se chama Marisol? Buah, sería a leche. A ela non lle podemos dar 50 50 euros. No, no. Begoña! Mira que bonitas. É que eres gafe, non saltei un todo o tempo. Chegaches aquí xa ten que saltar. Mira. Que non saltou todo o tempo. Ten No, saltou pouquiño, pero ahora xa che... Como está isto? Quería atizarche a ti o lume. É normal. Mame. A ver, o mal que me fai polo ben que me Polo sabe, ben que non me é sabe, así? claro. Pois isto ten un aspecto maravilloso, Eu teño así medo de aceite quente, pero mira como vai iso. É que eres tú, arrimaste tú e xa está. Mira como sale, mira como se pon. Mima, Begoña. Eu quero estar aquí detrás, vale, podo? Sí. Vale. Mira, vamos a acompañar dunha salsa. Quero ver Vale. esa salsa. A salsa é moi sinxela de facer. Vale. Isto é unha piparra. Sabes o que é unha piparra? Sí. Mira, Buah. Eso además comes encurtido. é que están encurtidas. Sí, son como Sí. pimentiños, mini pimentos. Aí, non? Exactamente. Son mini pimentiños e vamos a quitar esta parte de aquí e vamos facer unha maionesa. Ah, maionesa de pimentos encurtidos, De non? pimentos piparra. encurtidos, sí. Moi ben. Isto é para acompañar a cachucha que lle vai a dar así moito fresco. Hola. Se queremos podémosla usar ou se non podemos lle poñer un pouco con unha guindilla un poquinho máis picante. Vale, aquí temos moitas opcións. Ti onte non estiveche aquí, Eu non. pero Que onte pasou unha cousa moi Xa curiosa. estamos. Que pasou? Pasoulle algo a Xulio? No, é que... Xa estamos. É que creo que... É un papón. Sí, Xulio onte tivo un problema. Que papón é? Algo me chivaron. Sí. Sí, sí. Sí, sabes que lle pasou? Cortouse a mayonesa. Correcto. Vou che quitar o gusto de decirlo ti. Correcto. Pero eso pode pasar a cualquera, home. Sí, a él non, a él non. Acá non a fai. A
el non. Cortouse a mayonesa a Xulio Mato, non, pero mira que Bueno, papá. non pasa nada. Son un gran cociñeiro, cortouse a mayonesa. Bueno, eso pásanos a cualquera. Bueno, E máis hai tamén. algún truquillo que é meterlle, se lle metes así unha cucharadiña de queixo, No, pero el o truco non o sabía. No, Porque se lle eu que non cortou. tiña agua morna para botar. agua morna, botarlle un poquinho de agua morna ou botarlle unha cucharadiña de queixo dentro, volvelo a triturar e xa está, xa che vai. ¿Cómo? Para Espera, que me acabas de deixar un pouco Queixo loco. crema. Para, aquí. Que me acabas de deixar un pouco loco. Tes un truco para que non se che corta a mayonesa. Para que non No, se che para corte, recuperala. Para recuperala. Cando se nos corta unha mayonesa, moitas veces é por a diferencia de temperatura entre o aceite e o ovo. Que non Porque foi o caso ovo onte, é bo que pero- este a temperatura ambiente e que non este dentro da nevera. Son tamén ten que estar o aceite frío. Vale, entonces o millor que podes facer é telo todo a temperatura e xa está. E se che corta, unha cullera así pequeniña de queixo crema, botámoslle outra vez dentro, trituramos e xa se nos recupera. Vale. É a fórmula máis fácil. E pódese comer. Claro que se pode comer, é lo que lle pasa, non lle pasa nada. Bueno, home. Mira que burro, Madre mía. Begoña. Madre mía, qué burro. Que che pasou? Gracias. De nada. Gracias. ¿Cuántas se che cortaron? Ninguna. Gracias. A mí nunca se me cortou Home, ninguna. claro que Vamos a deixar facendo esa mayonesa que non se lle corta nunca a Begoña, se non ten Bueno. solución. E imos con don Xulio Mato. Veña, vamos pa ali. Ahora non viñas de superamigo que eres falso, é máis falso. Bueno, Aquí mira, está, home das mayonesas, que non sabe recuperalas. Mr. Mayonnaise. mira, do queixo non sabía. Ves, claro. Pero con agua morna sí que teño recuperado, pero onte nin tiña agua, nin con aquí a agua morna morna. sí, levántalo outra vez. Claro. Mira, Moi ben. eu cortei, Mira. vouche Mira, enseñar. mira. A parte da orella que ten menos cartílago, vale, a parte interior, Wow. cortada finiña, e vámonos a deixar aí que vaya gratiñando, vamos a botar, que vaya dourando. Teñome que apartar porque estou salivando pola tua culpa, Sí. Xulio. Estou salivando moito, Wow. Esto- Arrímate a ver se se saltara, ó. Bueno, mira, Porque isto está... ahora nesas migas, que como ves xa as temos doradiñas por fora, vale? Ole. Vamos a botar unha pouquiña pementa negra, así moída, xa machacada no momento. Isto sí que é importante facelo no momento para que teña máis aroma, vale? E aquí teño, que xa machaquei con este rodilliño, unhos Ala, quicos, vale? os quicos, vamos a estes son quitar os millos, non? Os millos, estes millos machacados. Ah, vale. Entón, ahora vamos a botar aí Ostras, isto de verdad, e vámonos a mesturar. Isto está Isto super ule rico. entre o morro, a orella, as mijas, ahora botarlle millo. Mira, con un poquinho de orella, porque eu ainda teño aí parte da cartilaxe e todo o morro, Bo. O morro non lle botaches nada, claro, No, isto toda a porque con orella. eso, claro, con eso se enchina a superficie toda. Entón. E aquí teño a ceboliña pochada, ca que vamos facer unha cremiña. Vale, porque iso é a crema de cebola que é o que vea non vía tan No, claro. nin vea nin ti. Nin eu, bueno, pero eu non vexo nada claro teu. Mira como vai dourando. Hola. Mira, como queda. Facemos como un crocante, moi crocante, vale? A ver, eu quero que saiba toda Galicia tamén a persoa que está chamando que Está isto... Begoña de aniversario. No, que está Begoña de aniversario, no, que isto é como estar na infancia agora mesmo. Estou lindo a casa de meus avós. Estou disfrutando aquí. Non sei se lle pasa tamén a... Facías o mismo na casa de todos avós, que non Sí, botabas unha man, non? Exactamente. Porque viche que caeu, pero non lle botas a man. No, non collín. María de Vigo, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben. María, Ai, E vos María. que tal? Xa vos vexo que estades moi ben. Ai, María, que ben estamos hoxe, Oye, Hoxe... primeiro, antes de nada, moitos parabéns para Begoña, Aí está. Parabéns para Begoña, que está de aniversario. Aí a Graciñas. tedes. Aí a tedes. Mándelle un bico, anda, mándelle un bico. Un bico. Non se merece, Begoña. Sí. Bueno, Porque María, vales moito, estamos Vos intentando... todos os días e me encantades, Moitas Gracias. gracias, E María. el Xulio, sodes unhos campeóns, Ves, Gracias. Xulia, eres un Gracias. campeón, ves, non é todo malo. no, que me dis ti sí que é todo malo. Gracias, María. Vale, María, veña, por 50 euriños, quero que me digas como se chama a nai de Begoña Vázquez. Empeza por Mari. Marisol Sí, da Trepa. Moi ben, Dixo Marisol da Trepa. ¡Viva Marisol da Trepa! Viva! Aí Viva está, aí Marisol da está. Trepa e viva Begoña. Gracias. Moitas gracias por Un chamar. bico para vos. Moitas gracias por chamar un bico grande. Ya me gustaría tomar esas piruletas. Vente as miguiñas de Xulio tamén. Por vente cando queiras, vale?
Vale, un bico Veña, muy grande. un bico. Bico. Chao, chao, hasta luego. Muchas gracias. por Adiós, adiós. todo. Eu marcho rápidamente con Bea. Veña. Adiós, adiós. Vamos para aquí, con público de voltas co prato, Ai, Bea, como está isto, Como está o asunto, complicado. Está complicado, Sí, porque eu antes estaba botando moito por fora, meténdome co tema da cebola, e aí estamos vendo as dúas receitas, e agora que vin a cebola pochada, para facer esa crema, para botarlle por riba, igual teño que recoller cable, E ao mellor eu tamén. Pero tamén deixar a Begoña hoxe. Sí, pero sabes que pasa? Que eu recolla cable, pasa sempre, Xa. con Xulio. Pero que fagas ti... Non sei. Bueno, eu vou probar. Vamos probar. Teño Veña. que probar. Vamos con Xulio Mato, vamos llover, veña de cerca. Eu Vamos sola, para lá. como Vou sola? contigo, vou contigo. No, pero eu non como, Eu non como. Vamos a dar un aplauso a Bea, que está connosco. Veña, aquí con Xulio. Bueno, vea, pues mira, xa teño todos os ingredientes, vale? Mira, Sí. teño aquí este pureciño de cebola que che dixen, que vamos poñer así na base. Ai, que bonito. Mira, así pochadiña, que queda súper rica. Lle vai dar un toque cremosiño. Oe. Entón, Crema de cebola que fixo Jules, aí abaixo. e aquí colocámoslle por riba as migas. Que non che enjañe, que é todo bonito pola pizarra, Xa sei. Non é por... No, a pizarra é para... A pizarra rumba súper moito. rico. Pero dicen que se come a veces cos ollos tamén, non? Claro. Sí. Entón, E agora vamos a colocar aquí pero encima. eso non será para... Pa o sea, ti, para pa todo ti. o público, non? É para ti, para que o No, probes. este é pa ti. Podes deixar o que queiras. Claro, ti podes... No, Mira que Hola. maravilla crocantiña. Espectacular, Sí, a verdade é que sí, E agora vamos a poñer Buah, por riba. proposta moi bonita de Xulio Mato, aí está de verde e vendo. un poquinho de pimentón. Imos ver... Ah, faltaballe color, que claro. Vamos a final. poñer un poquinho de color. Vale, que teño que marchar con Begoña, Xulio, Marcha, vale? marcha, que eu Veña, remato. vamos con Begoña. Ui, xa o temos que Vamos ver o de pensar. Begoña. Begoña xa rematou. A Begoña xa estou. Begoña xa está. Dai igual, mira. Mira que chulada. Mira, pai. Ai, que bonito. Que sinxelo. Mira, con arroz. Que Un arroz que bonito. tiñamos por aí, que xa non está medio vello. Xa podemos Ole. usar así, podemos usar, reusar, todo o que queiras. Moi ben. Pois E nada, está moi bonito, petiños e listo. Vamos a dar un super aplauso a Begoña Vázquez e a Xulio Mato porque somos artistas. Mirad como cociña un cocho, moi ben, ata chucha, vamos para ali. Veña a probar, vea. E atención porque imos coa segunda pregunta de concurso, outros 50 euros. Moi fácil esta pregunta tamén, se coñecedes a rapaza que teño aquí ao meu carón. De onde é Begoña Vázquez? Do Ríos e da Trepa, Donde queires? donde queirades. De Ríos Ou da Trepa. Exacto. O que queirades. 664-483-419. Chamado a voltas comprado, temos 50 euros en xogo e agora mesmo Bea de Betanzos ten a grande sorte de poder probar estas dúas maravillas. E por onde empezo? Ai, por onde queiras. Por onde queiras. Da gastronomía galega, pero tes un minuto, así que eu de ti apuraba. Un minuto só. Sí. Madre. Isto como Corta se co come? coitelo, tes que cortar co coitelo. Madre mía, que maravilla, Que rica. Deliciosa. Vamos a repartir cartiños, veña. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Américo, non? De Tui. Sí, señor. Como estás? Ben, sentado. Sentado. Moi ben, pareceme ben. Bueno, pois veña, por 50 eurillos, de onde é Begoña Vázquez? De Rioso, de Trógero. Non sei, dixo Ríos, despois non sei que dixo. É igual, xa vale. Valeu ben, veña, un aplauso. Que leva os 50 eurillos, Américo. A tripa non dixo, eso seguro. Pero sabe onde está Ríos. Eso, xa vale. Vai a buscar no mapa. Xa valeu. Bueno, un bico grande, taloguiño. Igualmente, un abrazo. Chao. Aquí está a tarta de Begoña Vázquez. E que, Moitas claro, gracias. non me deixou nin dar o final, Pode ser... Estamos dora galega. Pode ser sorpresa dobre. Bea, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Pois creo que vou a ganar. Por Xulio Mato. Que me encantou. Pero, de aniversario está Begoña Vázquez, así que Begoña, sopla. Begoña, sopla, fallalo. Aí está, muy bien, vamos a dar un aplauso, Begoña. Señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega. Parabéns, Begoña Vázquez. Chao.